Boas, benvidos a Pecho 3. Súbanse a Epineta. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird? Yeah. Jugamos dos, contigo de cuatro. Dale, Púmprelo contigo de adentro. cuatro. No, Buscarán a dos Púmprelo no, adentro. no porque pueden cambiar. No porque pueden cambiar. No que cambia. Pero sí hacemos pecho tres. Pero sí pecho tres, contigo de tres. David Simón, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espectacular intro, No. 3 cilindros eso, Mala pinta, sonaba flojo. Estos dos coches eléctricos. Os coches eléctricos non soan así. Son así. Non tienen cilindros. Correcto. Pero Ti aceleras e non... A ver, Abriendo gas. eso era mítico gasolina moderno 0.9, 3 cilindros que duran 50.000 motor de moto dun coche, 50.000 kilómetros con suerte, tal e como conduzo eu. hombre, porque si te vas a estampar. No, No por eso, sin estamparme. sin estamparte. Bueno, entonces cortar. Bueno, a ver, ¿qué? ¿Qué tal? Bien, bueno. Pareces o Monbus Obradoiro en marcha terceira. Sí, de Sí, momento ¿no? sí. Acelerando un Cuarta, pouco. cuarta. No. Están cambiando, estamos cambiando a cuarta. Para mí en terceira pisando un pouco. Cuarta, pero se temos 7 marchas, en tal caso. Claro, claro. Ah, bueno, vale, coche moderno. Con 7 marchas. Coche moderno, Fórmula coche 1. caro. Que, bueno, non Bo- como noso, que nos, xa sabedes que presuposto humilde, moi importante, esta victoria contra un equipo da nosa liga. Sí. Sí, é certo, non? Joder, pabellón de mismos espectadores, É pabellón certo. máis novo, pabellón Buah. máis caro. Chulísimo, Moi ben o pabellón. Chulísimo. Como me gustou. Así Aparte- como está todo... Buah, vese moi ben, Metido Mira, para estábamos... vertical, medio para baixo, Estábamos bonito arriba por de fora, todo. bonito por dentro. Estando arriba de todo, víase perfecto. E vese a rolda de prensa dende fora. Sí. O cal é moi chulo. A ver, eso foi divertido. Tamén che digo, molestaba moito o ruido de a xente salindo, aplaudindo e tal. Sí, hai que aplaudir menos. hai que recibir menos ou despedir menos Hai os que insonorizar Sí. máis. tamén. Bueno, partido contra Oviedo este sábado con uns invitados moi ilustres, sobre todo unha, doña Paula Lema, que falaremos despois dela, pero Madre mía, protagonista. protagonista. Ali marca Oviedo 75, Monbus Obradoiro 79 e un partido, bueno, con fases, ¿no? Diría, un obra que empeza pues, moi forte, creo que con 2-13 de parcial, parecía que xa metíamos a quinta, non A Pineta na quinta, sí. Sí, e de repente gripa. E despois un partido bastante apretado ata os últimos minutos nos que o obra pues, xestiona un pouco mellor que Oviedo pese ao problema no rebote. Eu creo que quizás é unha das claves do partido, non? Outra vez. Sí, 39 rebotes de Oviedo por 33 do obra con 15 ofensivos deles por 10 nosos. 15 ofensivos é unha barbaridade, E a sensación de que, sobre todo no terceiro e cuarto había unha sangría tremenda, con xogadas con segundas, terceiras, e incluso creo que non hai unha cuarta oportunidade no rebote. Sí, a ver, temos como diste, non? Un primeiro cuarto boísimo, 27 puntos, funcionando Sí, a saída con 0-10 de parcial, dúas triplas de Galán increíble. e despois con Westerman dirixindo moi ben ata que se vai ao banco e aí o equipo empeza Sí. a ir un pouco máis ao ralentí, pero bueno. Sí, home, vese que no segundo cuarto metemos 13 puntos, é unha cousa que non é tampouco normal. Bueno, viñamos de que... Cando foi? O Benres? Sí, non? Porque o partido foi sábado. O Benres Palencia meteu, canto? 9 puntos. Ou 6 puntos no último cuarto. Cuidado. 6 entón, puntos, Bueno, En casa, contra Alicante. Bueno, hai que dicir que eso, que Palencia, que parecía que era un dos equipos que iba máis como un tiro, gripa absolutamente nestos dous, cunha derrota en Melilla que non se esperaba ninguén, e despois deso que disto, bueno, isto podría ser un accidente, perdendo de 20 na casa contra Alicante, despois de irse 10 arriba o descanso. O sea, Alicante tapado, Sí, sí, parcial de 18-48 na segunda parte. é unha barbaridade. Eu só digo unha cousa, non sei como están por Palencia,
pero si Obra leva 5 vitorias consecutivas e estamos lendo comentarios negativos, bueno, negativos no, un pouco precavidos, pesimistas ou incluso críticos, si perdemos de 30 unha parte en casa despois de vir de perder contra un dos equipos chamados a descender, antorchas en Sar, Sí, sí. Hombre, xa hai casi antorchas agora. Levamos 4 partidos seguidos gañando. Invasión a Cuba e deportar Barrueta. Pero bueno, Alicante tapado. Quería ver canto van, pero Alicante está 4-1. 4-1. Sí, porque xa xogaron contra CB Descanso, un partido moi sólido. Moi ben, empataron. E só perderon contra Estudiantes. Pois, Competíndolles bastante, ademais, de feito. Pois cuidado non sexa o tapado deste ano, a ver se aguanta, porque recordamos, por exemplo, o ano pasado Ourense, que tirou bastante ben, pero na segunda parte da tempada gripa bastante. Sí. Pero bueno, eu creo que vai ser un equipo bastante complicado de doblegar en xeneral. E, bueno, máis cousas do partido que chaman un pouco a atención, o mellor, pois que co MVP, bueno, para min, máis que o MVP, o xogador máis valorado do Obra, que fora Kravic, ¿no? Que todavía parece que está entrando un pouco desde banquillo e en só 14 minutos 9.6 rebotes para 16 de valoración. Con todo, tampouco me encanta o seu partido, ¿no? Que teño a sensación de que Kravic ainda está un pouco oxidado, ¿no? Sobre todo en esos pick and rolls cando recibe que non necesitaba moita ventaxa, pois vimos fallar varios, incluso un ser taponado, e despois que tuvo un día bastante acertado para ser el desde o tiro libre, ese 5 de 7. Vai moito tiro libre, eu creo que lle dá eses 16 de valoración, porque temos a Galán con 15, que para min é o que fai casi en ataque, digamos, máis o MVP, non? Sí, e en defensa eu creo que probablemente con respecto a prestacións é dos que mellor partido fai con diferencia. 3 de 3 en triplas, Sí, Quen non lo dixera? No, e sobre todo a terceira que me chamou moito a atención, a tripla moi importante no cuarto Ao final, casi. Sí, hai eso, para mí hai dous momentos de partido nos que a Obra está moi ben, que é esa saída de 2-13 e despois cando o partido se empata no último cuarto, creo que faltan 6 minutos, que metemos un parcial de 13-4. Claro, aí está o partido. Sí, aí rompes o partido. Eles xogaron moi apresurados esas últimas, ou polo menos o que recordo eu, esas últimas posesións, e logo sí que Obra xogou moi ben, creo, de forma moi intelixente. A ver, eu creo que eles se obcecan moitísimo co tema dos triples, porque sí que é verdad que na loita do rebote ganan moitas segundas opcións e atopan tiros relativamente liberados, pero tampouco tiros solísimos cando tes 12 segundos de posesión no rebote ofensivo e así. Tiran 37 triplas, un 8 de 37 en triplas, con dous xogadores como Parham e Hermanson en 0 de 7. Eu o que non entendo é, se tiras 5 non che entran, pasa a bola, tío, ou 4. Pero o Hermanson, ou seja, se nos queixamos da selección de tiro de o noso Junior Barrueta Metralleta, a selección de tiro de Hermanson é terrorífica, polo menos neste partido, porque todos os tiros que tira son malos tiros. Bueno, Corbacho fixo unha carreira así. E metendos, quero dicir, que hai xente que non necesita seleccionar. Xa. A ver, logo aparecía hoxe as estadísticas un pouco de como están, e Hermanson estaba en riba de todo, en tiros de 3. Sí, a ver, eu creo que destos tiradores puros que ao final non necesitan tampouco ter unha gran ventaxa nin seleccionar, e sobre todo, bueno, pois ao mellor ten o rol coa confianza suficiente para que lle deixen tirar. Pero eu creo que nos salva un pouco no partido, nese momento no que estamos groguis no rebote, que eles están moi desacertados. Un 8 de 37 en triplas e tirar tan pouco de dentro, o sea, 37 tiros de 3 por 28 de 2, a nos danos moita ventaxa, porque dame a sensación de que podían ter tiros máis cómodos de 2, que ao mellor lles terían subido esa porcentaxe, porque de feito meten un 60% en tiros de 2, e como que reúen bastante desa situación. Despois hai que dicir que Westerman dá unha auténtica masterclass con 4 faltas, porque sí, o sea, pitan ya cuarta, nada máis empezado o terceiro cuarto, que é unha falta totalmente inexistente, por certo, Eu repetía non a vin, pero en directo non parece nada. Eu sí que ben repetida. Bueno, vamos a dicir xa, vamos a dar titular, porque isto xa se... Para os que estivemos en Oviedo, creo que xa se viu un pouco cal era o ambiente con esta persoa grata, claramente, en bancada obradoirista, pero Paula Lema, 2 puntos, protagonista, leimanista e coruñista.
Sí. Coruñesa. A ver, eu o que non Pero entendo non é... rimaba. Podemos entrar no debate, porque isto en fútbol non pasa. É un debate interesante, non? Porque viñamos de que Paula Lema arbitrara o Leima a semana anterior. Como vedes eso? En plan, parece vos ben? Non, quero dicir, é da mesma cidade. Poden pasar dúas cousas, ou que lle mole, ou que odio o equipo. Improbable. A ver, da igual. A priori- É que o lógico é que só puderas arbitrar se che resulta indiferente. Entonces, eu, como persoa que sería incapaz de manterme imparcial, é dicir, se eu arbitrase na mesma liga que Obra, estaría conspirando incluso en un Melilla, Fibui Palma. Buah, que resultado iría mellor para que Obra tal? Voy a pitar 18 técnicas para que pase isto. Entonces, claro, non coñecemos de nada a Paula Lema, nin sabemos se ten afinidade, filia, fobia por Coruña, Leima ou que sexa. O mellor é coruñista e odia Coruña. Cuidado, que o mellor é máis parecida a nos do que pensamos. Pero no fútbol non se fai Non, eso. non pasa. Non sei, a min o que me preocupa non é que sexa de Coruña, a mí o que me preocupa é que é unha persoa que necesita ser tremendamente protagonista, e creo que un árbitro canto mellor está e canto máis desapercibido pasa. Hai un minuto, e isto é moi grave, creo eu, nun partido igualado, no que despois de que Ule meta unha canasta moi forzada, ya celebre pois cun gritito na cara, o sea, non é que se lle poña a gritarlle cara a cara, sino que a medio metro lle debe dicir un camón ou algo así ao rival, e de repente, pum, técnica. Na seguinte xogada compensatoria, claramente. Saque de fondo deles, tiro creo que de Lobaco moi forzado desde a esquina, sin sacar a perna que exageradamente ni nada, técnica por flopping sin avisar, que generalmente suelen dar un aviso, e na seguinte xogada, cuarta falta de Westermann totalmente inventada. E despois non sei a técnica Javi Rodríguez, o adestrador de Oviedo, si tamén apita ela, pero esas tres accións é ela quen as pita, estando en distintos lados do campo. Increíble. A de Ule crúzase o campo para ir a pitarlle. Entón, bueno, eu non me gustan ese tipo de árbitros que poden incidir tanto no resultado, non? E iso, desde a cuarta de Westermann dicíamos, para min, moito risco toma Epi, porque estaba claro que o equipo xoga moito máis fluido cando está Leo en pista, sobre todo co atasco que tuveron, creo que tanto Ule como Sergi na dirección. Ule na anotación non tanto, así que me parece un xogador que nos vai dar moito aí, pero mantén 2 minutos a Westermann, que mete 2 triples seguidas, se vai ao banquillo, e despois cando volve no último cuarto, nese parcial de 13-4, dá un recital. Mete unha canastra tras bote, deixando pasar o rival bestial, mete 2 pases de campo a campo a Brito para que mate o Diogo. E ainda creo que mete outra canasta. Sí, mete outro canastón tamén que pasa por debaixo da espalda. Sí, espectacular. Que mata o partido. O sea, que eu creo que ulala, Leo, que xa sei que non che gusta isto, Simón, pero ulala. Olele. Olele. Que Lundqvist. Mamma mía. E Leandro Westermano. Sí, estaba máis Westermano que nunca. Eu creo que é unha opción para esta segunda FEP, o sea, un luxo para esta primeira FEP, perdón. Completamente. Segunda FEP, bueno, que ven. Pero a Leo, Se todo vai ben. si todo vai ben. A Menos Leo mal, Westermann. esperemos ¿no? que sí. Realmente, igual que o mellor o sabor de boca que tiñamos con el despois de xogar en ACB, con esos problemas físicos, era que pasou por Santiago un xogador que do que esperábamos máis. Eu creo que aquí se nota moitísimo cando está en pista Leo, e é unha garantía se o físico e as faltas lle respetan. Sí. E por aí mola que, según din, ofreceuse el, joder. Home, vivendo a familia aquí, Gustou a cidade, Sí. cos problemas que tiveron en Fuenlabrada, Sí, aquí pagamos. pagar, sí. Pero se te ofrece sempre vas en plan ao mellor cun perfil un pouco máis baixo de que se vai o club por ti, non? É como, bueno, mira, buscades un base, fichar. Habrá que ofrecerse. Anda que Sí. se nos ofrecen a baixa, non me sirve. Nada, cortar. Vale. Bueno, e despois, eu creo que eso, máis alá de que sí que hai pequenos xogadores que... Pequenos xogadores. Sí, pequenas aportacións de xogadores que chaman un pouco a atención. Eu creo que ninguén é super protagonista. É unha vitoria na que todos poñen un pouco o seu grande área, non? Porque de feito vemos 10 puntos de Dos Anxos, 12 de
de Westerman, 9 de Kravitz, 10 de Barrueta, 8 de Diogo, 9 de Barcelo, 8 de Lundqvist, 11 de Galán, o sea, como unha vitoria moi coral. Eu creo que sen que ninguén destaque por encima de nadie, de outro. Ao final é o que ti dis. Creo que ninguén tivo eso, uns resultados, digamos, moi bons, pero que en xeral o equipo, aínda que non foi un partido superfluido, digamos, funcionou. Funcionou e sacouse o partido nun sitio como Oviedo, que me parece un sitio... Vai caer xente aí. Quer dicir, non che digo que sexa top 5 o mellor de pistas máis complicadas, pero por estilo de xogo, o día que estén acertados, porque eu creo que a nós se nos xunta un pouco o feito de que sacamos o partido un pouco en equipo, non tanto por individualidades, e sí que me dá a sensación de que esta vez o Obra soubo baixar o barro e defender bastante ben nos últimos minutos, ¿no? Que quizás aí está un pouco o tema, máis alá da loita no rebote. Sí que vemos incluso xogadores como Barcelo, que pues, a priori non é un especialista defensivo, sendo capital con 2 roubos nos últimos minutos, un par de rebotes, defendendo bastante ben. E como tamén me gustou bastante o traballo de Galán en defensa, en xeral, os minutos que estuvo, que de feito está 23 minutos, bastante chamativo. E eu creo que Oviedo, o día que este acertado, vai ser unha pista moi complicada de saltar. Sí, teñen moi bons xogadores individuais. De feito, notase, 11 asistencias eles nos 17. Movemos nos o balón moitísimo máis que eles. Bueno, pois son o mesmo que nos sin Westerman, Pois, que deu 6. Pois xa está. Sí. E... bueno, decir un pouco que quería preguntarvos polos partidos de Barrueta e de Brito. De moi Barrueta distintos, e de Durito. moi distintos, ¿no? Barrueta empeza moi ben, con 2 de 2 en triples, que parecía que despois dese 4 de 5 que enchufa contra Estudiantes, celebrando con rabia as triplas, e despois, xusto despois deso, pues, acelerase outra vez un pouco e tirase unha tripla con un rival ao lado que lle fai unha chapa, e a seguinte tamén nun contragolpe que tira un pouco precipitado e falla, e despois parece que perde un pouco de confianza e nun triple totalmente librado non volve a meter. Acaba con 2 de 5, que, bueno, not bad, tampouco se empeña en tirarse 10. A ver, non é Galán que ten un 3 de 3, No. 100%. Pero bueno, un poquinho de máis a menos Barrueta, ¿no? Que Sí, deu a sí. sensación. E Brito, que tendo un moi mal porcentaxe, bueno, mal porcentaxe non, o sea, unha mala selección de tiro de 3 probablemente, aparte de pouco acerto, un par de triples non veña a nada e fai un 0 de 5 en triples. Está tendo problemas aí con Sí, triple, porque no resto sí que o vexo bastante ben, mete un par de canastas bastante Mete 8 puntos, importantes. dos cales eu creo que 6 son no último cuarto, 2 o contragolpe e outro despois dun roubo de Quintela en liña de fondo, que é un 2+1 que falla o tiro libre, e colle 5 rebotes. Que Eso, decir, decir, rebotes pilla tamén. sí, está bastante ben. Pero bueno, creo que necesita pues un pouco o que falábamos, quitarse esa tenaza, ¿no? De estar fallando tanto desde a liña de fora. Sí, a ver, están un 26 agora por cento. Con Sí, a ver, eu 5 quitando- de 19. Quitando os triples non me parece nada mal partido, 5 de 19. No, eu creo que chamou moito a atención os fallos, que ao final sempre son máis visibles, non? Mellor que os acertos. Pero bueno, eu creo que está na liña. Outra vez xa con 19 minutos, parece que xa vai equilibrando un poquinho máis o... Sí, a ver, os números non teñen nada que ver co Hombre, que fixo o ano pasado en Ourense, pero, bueno, a ver se vai acercando pouco a pouco a iso. E despois... 47% en triples. Quen? O ano pasado? Diogo? Perdón, 37. Vale. Ainda así, parece unha barbaridade. Bueno, máis razonable. E despois quería preguntarvos, que, bueno, tamén lle comentamos a Epi na roda de prensa, pero, bueno, que chama a atención que nun partido no que tanto Leo como Lundqvist se cargan con 4 faltas, Grela xoga 0 minutos. Tamén podría chamar un pouco a atención incluso de Cheguren, ¿no? Que quizás algún minuto, sobre todo cos problemas que había no rebote, pues, para esta vez quedamos con a rotación de 10. E, bueno,
sobre todo vendo que Sergi non estuvo nada acertado, que eu creo que se empecinou moito nos últimos 2 cuartos con esas entradas, ganchitos, bombitas a unha man dereita, esquerda, que acabou con un de 11 en tiros. Sí que é verdad que despois aportan esos roubos en defensa, un par de faltas en ataque que forza. Non negocia intensidade. Sí, pero bueno, ao mellor vendo os problemas que houve de faltas e que Sergi estaba en ese momento un pouco revolucionado, que se xogan moitas posesións seguidas e que terminan en, bueno, non en perda, pero un tiro fallado, que non xogara ningún minuto Grela, ou Echeguren para intentar pues, darlle algo distinto ao equipo en rebote, porque está claro que Dos Anxos todavía ten que aterrizar nesa faceta, porque eu creo que un 2-19 que remata con un rebote de tiro libre é un problema. É bastante... Sí, é chamativo. Sí. Moi chamativo, non? Decir, non, Sí. Non sei. A ver, é certo que temos xogadores que axudan, non? Falábamos do Brito, Sí, Quintela colle 3 rebotes, Barrueta é un bo rebotador, ainda que colle 2, nada máis, pero quero dicir que temos xogadores que axudan nesa faceta do xogo. Sí, chama atención, non? Que un tipo tan grande, que en ataque dache tanto, pero en defensa ás veces custalle máis cerrar o rebote e demais. Non sei se é a cuestión de que el cerra o rebote e deixa espacio para que o colla outro, non sei, pero bueno, chama atención. E do de Grela e Echeguren, que vos parece? O sea, parece vos que están relegados xa en situación? Foi unha situación puntual deste partido? Son 0 minutos en Estudiantes e 0 minutos aquí. No, Grela xoga en Estudiantes unha rotación no segundo cuarto. Pero nada, algo... Sí, 2 minutos e medio creo que son. Pero bueno, que entendo que nun partido mellor como Estudiantes pode ser máis... Bueno, eu creo que o rol que están os dous pensados é para xogar algún minuto máis en partidos contra rivais de media tabla ou tabla baixa. E máis en oportunidades con problemas de falta ou físicos, non? Sí. Eu entendo que o partido estivo moi apretado tamén, eles estiveron facendo a goma todo o rato. É certo que salvo nunha ocasión cando diste que se puxeron por diante, creo que non foi no cuarto eles cuarto. Teñen un máis un, xusto Sí. Non sei se final do terceiro ou principio do cuarto. E xa está. Sí, non se pode saber porque o puto resultado da Liga Plus non se vía ben. O sea, na primeira parte falla o audio e na segunda parte non se sabe o resultado. De repente íbamos 58-88. Bueno, pero nos falamos desde o recordo de ter visto en directo. Sí, xa. Claro. Eu de verdade o da Liga Plus non entendo. O sea, a estas alturas, cando non pasou máis ou menos funcionaba decente. Non sei que pasou este ano, que... Bueno, sempre funcionou mal, pero algún día non iba, pero ahora é exagerado, non me Pero nunca. este ano está funcionando terrible, O sea, cal é a dificultade de eso? É que non se poñan a arreglar. O sea, eu puxemos o partido para velo despois, Parece simple. repetido e dixen, menos mal que non o tiven que ver aquí, Pero desesperaríame. é que parece simple, tío. Sí, non debe ser moi complicado. Nos en nada gravamos non é en directo, pero coño, non é moi difícil, Bueno, pero o Twitch sí que o fixemos en directo, non? Sí, escoitábase máis E ou menos. non poñías o resultado, pero... Eu creo que, non sei se que teñen un productor ou algo así, non sei como se chama, centralizado, que o fai todo dende saber onde, pero que a calidade... O sea, eu entendo que se che poida E o ir resultado? unha imaxe que un día... Claro, eso é o que non entendo. Eu creo que un reloxo e un marcador non é tan complicado, non pode ser tan complicado. Cando pasou, a maioría de veces... Incluso ao mellor, porque eu creo que unha das cousas que máis falla é o reloxo de 24. Elimina. A ver, que entendo que non deberías, pero se che dá tanta lata, non pode ser tan complicado que un marcador que só pode subir 1, 2 ou 3, outro marcador que só pode subir 1, 2 ou 3 e unha conta atrás de 10-0 hacia atrás que lle das a pausa e xa está. Eso non pode ser complicado. É increíble. Non pode ser. E se non, pois poñera un tipo. Igual que se poñen os xordos con linguaxe de xestos, pois poñera un tipo así que vaya marcando así e tú vas vendo o resultado, non? O sea, pois a un nunha esquina con 2-1, 21 e outro noutra esquina 1-3, 13. Pero tiveron un momento Non sé. no que o mesmo comentarista iba dicindo o resultado durante o partido, porque que non se sabía como iban. Sí. Bueno, e porque tes un comentarista ao mellor ou que o está que vai seguindo ou que apuntando. está no partido ali na Claro, sala de prensa que pode ver o resultado en marcador, porque se non, claro, é que é complicado. Non sei, é unha cousa desesperante, pero bueno, hai que intentar sair desta Sí, pero recordar, Esta liga. no, porque en segunda FEP tamén se vota na Liga Plus. É o mesmo. Vale, pero se baixamos a terceira FEP, Aí hai é unha cousa moi boa que é que todos os partidos están cerca. away sempre, Entón, Eso mola. cortar novias, obvio.
Sí, non, Simón? Presuntamente. Se pode mirar. Vale, falámoslo. Bien, bueno, decíamos un pouco eso. Chama a atención un pouco tamén ese paso adiante de Barcelona en defensa, ¿no? Que nos preguntan que como ano pasado era un xogador que se lle atacaba tanto e que o mellor incluso en actitude non estaba igual, con adestrador o mellor como Félix Alonso, máis defensivo, que ahora que tecla lle deu Epi un pouco para eso. A min, bueno, pregúntanos sufridoiro. A mí recordame un pouco as declaracións que dá el xusto, creo que en pretempada ou despois da primeira derrota ou así, que el di que quere vir a ser un xogador líder, que, ¿no? Que é capitán, que é un xogador máis maduro, que quere involucrarse en todas as facetas do xogo. O mellor ven un pouco por aí. Pois, No. 3 rebotes, 3 asistencias, 3 balones robados. igual como está máis cómodo tamén xogando un ataque, está máis implicado en total xa. Eu creo que tamén que el necesita evolucionar a algo que non sexa un simple anotador. No, porque creo que ten calidade suficiente para dar o salto a unha liga tipo ACB. Ou, a Por ver, anotación, é manexo extra. seguro. Sí, faltalle físico. Claro. Faltalle físico, é pequeno, digamos. Pero temos visto un montón de xente. O que pasa é que suelen xogar de base, habitualmente. Bueno, pero mellor si el palia un pouco ese defecto físico con máis inteligencia en roubos, intensidade e tal, pode acabar sendo un xogador que teña un teito máis alto, que supoño que ao final é o que busca calquera xogador, non? Sí. Bueno, e ahora sí que xa falar un pouco, bueno, non sei se quería... Rajadoiro? Ah, no. No. Vale. Roda de prensa, Ah, moi ben, que tal? Que vos pareceu? Porque a nosa primeira roda de prensa é un away, acreditados. Ben, eu a verdade, pois, non veo. Está guai, Gustoume moito unha cousa, que teñan un micro destes... Que se escoita pequenos. fatal, por cierto. Sí, pero teñeno. Que xa eso dá un... Hai que teñen que arreglalo, Pero- Tens que te a tua pregunta. Sabes o que... No, Sabes... Pero pois iso vídeo. no. Non se escoita. No, Non se escoita. joya. O sea, unha sílaba cada 3 sonan. Que raro, non? Pero eso é Pero mellor porque... cortou no Oviedo porque non interesaba a pregunta. Pero está no canal de YouTube de Oviedo. Sí, o sea, subieron a roda de prensa. Pero igual foi a da obra, que non vai o son por aí. Ah, Sabes? Pues igual, pero non lle pasará un vídeo a outro. No, é que había 2 cámaras. Ah, pues igual. Entón eran... Sí, Vale. sí. Despois eso chequeámoslo, que non sei se o Vale, igual. Eu vi unha que me saltou, claro, a mí Sí, teno aquí. a notificación sale me da conta da obra. Obviamente non o vou mirar ahora, porque sería tétrico, pero... Pero hai que miralo. Pero sí, Pero- eu creo que sí. Eso, Sí, a mí a notificación sale me da obra, claro. Claro, por eso. Cun micro destes pequenos portátiles de poñer aquí na roupa, que... É un ganchas nun tenedor e o vas pasando. Así é máis gracioso. Bueno, que tiñan ata unha zafata para levar o micro Increíble, dunhas preguntas a outras. Que me pareceu, vamos... Hai cartos en Oviedo, Hombre, con ese pabillón, como non vai a haber? O meu pabellón que fixo o ayuntamento, entendo. Pero bueno, bien, tamén me gustou moito a roda de prensa de Javi Rodríguez. A verdad, outro entrenador como... Que pasa? Estamos en anti-rajadoiros. Sí, no, fichar. Non que tira moito triple. Nada, majete. Sí, e despois estuvo bastante gracioso o detalle de que, como dicides, que a roda de prensa está xusto ao lado dunha das portas de saída de feito da saída dos vestuarios dos xogadores. Mentre estabas agardando a que empezara a roda de prensa, que viñera Epi, xa foron saindo algúns xogadores con moito holgorio fora, celebrando e tal. E unha curiosidade que supoño que vistedes prácticamente todos, que son as caretas de la Pineta. Pineta. Que- Moito xogo deron, E Epi sai xusto, bueno, cando nós xa estamos na roda de prensa esperando, vemos como Epi se acerca a unha serie de aficionados do obra con esas caretas a golpear na ventá e agradecerlles polo apoio e pola iniciativa. De feito, a foto do episodio de hoxe vai ser así. Sí. Vai ser... Joder, tío, cortar podcast. Ah, porque... Nunca sabemos o que vas poñer. Bueno, pero esta era típica, era esta... Ponche poñer outra que está moi guai, que me pasou unha cousa bastante graciosa. No, gracias. Inner joke. Inner joke. Pero quero que vote a xente quen foi o imbécil que se puxo careta ao revés. E entre quen vai votar? Non sei. Claro, que vote. Que vote. Pode ser. A ver, hai moita xente para votar. Non os tres. Está mal, porque tiñamos que ter traído a alguén que estivera na despedida do equipo
para que nos deran unha visión, porque claro, nos, mentre estábamos na roda de prensa de Javi Rodríguez foi cando saíron prácticamente todos os xogadores e non podemos dar... A ver, non podemos estar en todos lados, Hai que repartirse. A verdade é cortarse. que... Sí. Cortarse en dous. Sí. Tú sabes algo? Chegou unha noticia De que? de como foi o recibimento dos xogadores e... Sí, que Epi dixolles, me cago en vuestra puta madre. Literal. Sí, sí. Ah, bueno. Pero eso en serio, es que yo dixo, Dois un abrazo e dixo, me cago en vuestra puta madre. E o resto? O resto, non sei. Sei que cando estábamos na roda de prensa mirou Quintela para nós e agitou-nos o puño así en plan, vamos. Dirías, hijo, agita el puño. Sí. Pouco máis. Lundqvist, creo que se riu, ¿no? Sí. Que lle fixo gracia. Debe Sí. ter un humor bastante gracioso. Bastante sueco. Sí, hai que facerlle entrevista. Que non Sí. vin o conversar inteiro todavía. Chamou moito, vin os primeiros 5 minutos e chamou moito a atención que con 19 anos empezou a súa aventura profesional en Ponferrada. Hostia, Sí, en sí. serio? Y dice, me gusta mucho, clima parecido a mi país, una ciudad muy bonita, gente muy agradable, tal. O sea, Ponfe mola. un trotamundos, tamén. Bueno, clima parecido en mi país, bueno. Decía en xeral do norte de España. Dice, moito máis parecido. Claro, supoño que pasar de Suecia a Sevilla non é traumático. No. O mellor de un Sevilla, o sea, de un Ponferrada a un Suecia, bueno, vas tirando, ¿no? En inverno. Sí, dirás. Looks like familiar. Bien, atopámonos ahora nunha situación ata ahora descoñecida por a obra. 4-2, empatados con Palencia. Non contábamos con isto hai 2 semanas. Cuidado, E seguimos un pouco a persecución dos que están por riba, que son o Alicante, como sorpresa, o Estu, que despois da derrota do outro día xa sí que se puxo as pilas sin Granger con partido de Filipovic bestial, e Leima, que sigue invicto. É o único que sigue invicto despois de ganarlle Sí. a Fuenla moi cómodo. falábamos xustamente do partido, non? De, a ver, Fuenla ata onde chegaba. Estamos quintos ahora. Sextos, empatados con Palencia, pero creo que por haber, como eles ganaron un partido de 50, creo que estamos detrás deles, si non me equivoco. Estamos por... A ver, claro, é que Alicante Fuenlabrada faltalles, ou seja, a nos falta non xogar contra CB descanso. Pero están, claro, pero están por diante por porcentaxe, quero dicir, en que busques a clasificación non está Ah, claro. claro, o sea, No, realmente estamos sextos. Xusto, estamos sextos empatados con Palencia, si non me equivoco, ¿no? Sí. Sí. Con Palencia, sí. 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 Pois sí, Leima ganoulle moi fácil a Fuenlabrada. Entón, penso que non sei, a ver ata onde lle chega tamén a gasolina a Fuenla. A Leima. A Fuenla. Fuenla xa non lle chegou, cortaron gasolina e griparon Xa. contra Pero, bueno, a mí- ver, claro, decíamos, a ver canto pode dar contra equipos de arriba. Pero eu vin o partido e está falando A ti todo. bicho. Sí, eu vin o partido. Está falando todo o mundo de que vai como un tiro, Leima, e sí que é verdade que está ganando os partidos moi fáciles. Pero o que falamos, nin tivera un calendario complicado ata ahora, nin sei ata que punto Fuenla é unha toque, o sea, unha pedra de toque. Aí vou eu. Porque o partido evidentemente é unha arrásanos desde o segundo cuarto, pero a mí a sensación que me deu é que hai moito de mérito de Fuenla, porque é un partido no que evidentemente en ataque están mal, pero en defensa é que son tiros pasados 5 minutos de partido sin encimarlle o rival, triplas liberadas a tíos como Jorgensen con un bloqueo directo e tirar un triple frontal de 7 metros solo. Claro, estás lle poñendo moitísimas facilidades a Leima, e claro, unha vez que te pos 20 arriba, moito máis fácil xogar a favor de causa e que o rival baixe os brazos. Entón, bueno, habrá que ver un pouco como se tercia cando se lle endurezca o calendario. Este fin de semana, 6:30 da tarde, es tu Leima. A ver que pasa. Que día? Con quen vamos? Sábado, Acabo de decirlo. domingo 6:30. Domingo 6:30. Móvil, Sí. La Liga Plus. Como con quién vamos? Eu, Como con esto. Sí, ¿no? Sí, porque aparte, joder, está más cerca. Aquí luego está máis longe. Nos agora hai que esperar a ascender directos. Claro, no, estamos neso. Estamos subidos a Pineta. Venga, vamos ao debate de toda a semana no foro, Twitter e todo o que se pode escoitar en fontes obradoiristas. Están, por un lado, os epinetos, subidos totalmente en este coche que avanza imparable en terceira, que
estamos intentando disfrutar dun equipo que, oye, empeza con 2 derrotas consecutivas moi complicadas, pero que agora parece que está endereitando un pouco o rumbo, 4 vitorias consecutivas en Liga, unha das cales a un dos teóricos favoritos fora de casa, como Estudiantes. Vale que son 3 vitorias fora moi apretadas, a de Guipúzcoa, a de Oviedo e a de Estu, pero sobre todo coa sensación para min de que o equipo non terminou de carburar para nada e estamos ganando estando, bueno, pues normal. Ni siquiera che diría que estamos ben, nin tampouco estamos xa tan mal, pero estando equipo normal estás ganando partidos fora de casa en canchas que non son fáciles. E eu creo que eso tamén suma. Claro, esa é a crítica que fai moita xente. Estamos ganando partidos moi apretados, un pouco de casualidade, ¿no? Que ganar de 1, 1 e 4, pois é xogar un pouco con lume. Eu vexo como algo positivo. Non sei vos. Sí, aparte o partido bien dende que ganamos de 4, realmente fomos todo o partido excepto un momentiño por diante, digamos, tendo relativamente poucos apuros. Sí, supoño que un pouco dar esa sensación de fragilidade de ter podido romper o partido e non facelo, pero ¿no? daba unha sensación de igual falso control, pero como sempre estar aí a 5, a 7, a 5, a 8, tal, un pouco nese marxen moito tempo. Non sei. Estou intentando buscar unhas declaracións de alguén no foro que non me recordo, sinto moito, pero que... Que queres ser feliz? Que queres ser feliz? Eu tamén quero ser feliz. Estou, a ver, tío, é que se gañamos porque gañamos, é que se perdemos porque se perdemos. A ver, tío, ou seja, gañamos en esto fora, vale, de un, non sei que, pero joder, gañamos. Gañamos 2 veces seguidas en Oviedo. Vale, quero dicir, Oviedo non, obviamente non é o mellor equipo do mundo, pero o ano pasado, xogando, como estábamos xogando, que tivemos 10 victorias seguidas, sufrimos en Oviedo para ganar, Recordo que foi un partido moi jodido. Entón, gañar fora, igual que en calquer sitio, é difícil, aínda que fomos moitos ali a apoiar. Eso é verdade. Pero quitando iso, pareceme que, a ver, hai que ser exagerado para dicir que estamos moitísimo mellor que fai un mes. A ver, eso é evidente. Quero dicir, eu creo que a mellora do equipo non ten ningún tipo de dudas. A nivel xogo e a nivel resultados. Pero que parece que Aparte, temos que ser os Lakers xogando, non Maite. sei se sabedes, pero os equipos de EPI tardan en funcionar. Ah, sí? E iso, quen o dixo? Non sei. O sea, podría ser verdade, podría ser fake. Ah, non, é unha mensaxe do foro. De alguén de foro que dice, non os desesperéis. Ah, non, e de Lolo Encinas tamén, que nos dice, los equipos de EPI terminan carburando. Hai que darle paciencia. Aquí está. Di literalmente EPI. O sea, EPI, Lolo Encinas. EPI es un superentrenador, tranquilos, que vais a acabar. Aquí está a era de Riot Obra. Claro que temos carencias. A cuestión é que para ascender, ou polo menos pelexalo, non fai falta ser o equipo perfecto. Estou completamente de acordo con iso. Mira, O que hai Betis que gañar é ano xusto o que di, que yo digan a Betis, aínda que non tiña carencias, pois completamente certo. Co que temos hai que remar é dende logo, despois de 5 victorias seguidas, algunha delas de moitísimo mérito, a ver cantos partidos perdes tú e Oviedo na casa, porque esa estadística non se fai. Vamos ali, gañamos e nos Non olvidamos. tiña carencia era Burgos, pero eso é unha rara avis Xusto. que pasa unha vez cada... Nunca. A min personalmente resulta imposible poñerme en plan agorero ou triste. Eu estou feliz, tío. Eu quero ir o sábado, bueno, non vou ir, pero ir o sábado Pero a queres. quero e ver como gaña. E non teño ninguna dúbida de que vamos gañar. E se perdemos, habrá que seguir remando para arriba, tío. Pero hai que poñerse así, porque Vamos senón... a perder máis partidos. Home, Nos obviamente. e todos os equipos da Liga. Bueno, a ver. Hai que xogalos. Sí, eso sí. Intentar ganar todos e a ver que pasa. É evidente, pero bueno, que eu creo que non se pode facer un mundo de... Vale, sí que son 2 derrotas, cos que non contas e que, joder, son complicadas de digerir. Eu creo que... E que se non fora por elas, só iríamos empatados a Leima e sería increíble. Non iríamos empatados porque Leima estaría cagado e xa tería perdido de Seguro. 30 contra Palmer. Contra a CB descansa. Sabes? Sí, de feito xa terían dado por perdido o partido contra CB Descansa. No, pero bueno, eu creo que hai que darlle un pouco de marxe, no? O equipo final, entre que están volvendo os xogadores que ainda non colleron ritmo, que Kravitz acaba de chegar, que tens que cambiar un pouco o estilo de xogo. Coño, levamos 6 xornadas, calma. Xa teremos tempo a clavar cabezas en picas e todo se cae. Este análisis non hai que facelo agora, hai que facelo dentro dun par de meses. Pois probablemente despois dos partidos contra
Leima, Valencia, cuartos de final si chegamos de Copa España e Ourense. Xusto. Eu creo que aí vaise poder calibrar. Bueno, e despois de Ourense, Alicante. Despois deso, despois, para min, despois do 17 de xaneiro, Falamos. aí podemos facer unha primeira... Vale, porque vale. mira, de feito, acaba a primeira volta. Aí, Pois porque o sí. seguinte partido contra o Oviedo. O sea, eu creo que acabada a primeira volta e sabendo que fixeches tamén que papel en Copa España, se pode ver un pouco onde está o equipo e o mellor cale o teito. Ainda é pronto. Sí, Porque os equipos de Épica dan funcionar. xa sei. Ah, vale. Pero ves un pouco Non sabías, sabías. cale a pinta. E o mellor xa podes dicir, mira, pues danos para o que nos dá. O mellor aí podes dicir, levo 6 derrotas. Vale, genial, pois o mellor non nos dá para ascender directos. Evidentemente vamos a xogar a intentar ascender en playoff, que mira Betis, que parecía que incluso se podía quedar fora da Final Four. E ao final o que se quedou fora foi da Liga. Ah, sí. Mira, acaba de chegarnos unha mensaxe dun seguidor. ointe moi especial, José, que levamos moito sin invitalo, que, curiosamente, sin ser esto en directo, acaba de poñernos los equipos de EPI tardan en funcionar. Nada, moi ben. Estamos todos Pois alineados. perfecto. Vale, e eu digo, Cando escoito podcast vas a ver que xusto te coixera estaba, esa conexión estaba dicindo eu un par de veces. vale, e eu pregunto, se os equipos de EPI tardan en funcionar, por que levamos 5 vitorias seguidas? Así. Ah, Que ainda non está funcionando, pero xa que pensades que vamos gañar todos os partidos de 20. claro, de momento estamos xogando. Quero dicir, eso é máis aburrido. Dixéchelo ti, estamos ainda xogando normal e xa vamos. Pero eu creo que sí, hai moito marxe de mellora, Sí, a claro que o que sí. equipo se entenda mellor, a que os xogadores rindan mellor en Pero preocuparíame non ter marxe de mellora en outubro. Leima non ten marxe de mellora. Pois entón vai ir para baixo. Hombre, Claro. se ganas todo de 20-30, sí, podes empezar a gañar todos de 50, pero eso pasa en outras categorías. E eu creo que aí vai ser complicado. Entón, Estaría guapo, Estaría genial. Despois que nos saquen un clip, Leima, 32 victorias, 0 derrotas, más 3.000 de diferencia de puntos. Y nos... Joder, sí que... Molaría que empezar a ganar todos de 50 e que luego empezar a palmar todos. É increíble, tío, é increíble. Durante o verán non funcionaba a puta aplicación do baloncesto en vivo este dos... E sigue. E sigue, tío. Daslle aí, vas a calquer equipo. Non podes ver, sí. E non podes ver os resultados do equipo, Tienen tío. que abrir os A ver, marcadores, non te preocupes. arroba primeira FEP ou que sexa, por favor, tedes un puto bug ou como se chame, bug, que non accede á puta aplicación. Arreixade isto. Bueno, si queres saber... Estou enfadadísimo, Que queres tío. ver os resultados de Leima? Sí. Vale. Agora enfadeime. Gañenlle 16 a Guipúzcoa, de 15 a Oviedo, de 22 a Menorca, de 16 a Palmer, de 15 a Tizona e de 26 a Estu. Va, van un tiro. De 26 a esto, chaval. Ah, Estu, perdón, a Fuenla. Concho. Susto. Sí. E de 9 solo a Menorca en Copa. Porque estaba intentando tirar a Copa. Ah, bueno, vale. Sí, porque non lles fai falta, se van a ascender directo. Claro, o sea, Non van. pa pasta. Bueno, e agora nós temos eso, partido contra Tizona, sábado, 6:30, volvemos a SAR, que xa vai tocando, non moito partido fora. Le va de paraguas. Xa veremos. Vai chover. Bueno, Pinta a mí con chuvia. que chovan triples, Messi. Claro, claro. Ah, vale. Jarreo o tizona. Jarreo Tizona. Un Tizona... Sabes este ano Tizona prepara os partidos? É o que che iba... Estaría ben sabelo, Iba che dar o dato que che vai encantar. Tizona, nos 6 partidos que leva, encaixou 91 de Melilla no primeiro, ganando de 15 Tizona, todo se xa dito, 106 puntos Tizona, Pero con prórroga ou sen prórroga? sin prórroga. Maravilloso. 101 puntos de Zamora, 93 de Fuenla en casa, 93 de Oviedo, 97 de Leima e esta semana previa dixeron, vale, non funciona, o sea, cambiamos de adestrador, cambiamos de xogadores, xogamos o mesmo, vamos mal, un 4, non funciona, e dixeron 73 puntos a Guipúzcoa. E ganaron. O sea, que ahora están en 2-4. Guipúzcoa vai un pouco mal, Sí, non terminan de... Tengo un calendario jodido de momento, Sí, bueno, pero este partido contra Tizona non esperaba o mellor que No. Palmas. E Pero un os tres Tizona... primeiros son jodidos. Sí, que para min está xogando, bueno, pues prácticamente todo con xogadores nacionais, sí que é verdad, e con Ajá. moito protagonismo de Rodrigo Seoane, que o mellor quizás o que máis esperábamos que dera un paso adiante e parece que o está dando. Llamado Zubi. Parrado, Jofresa que volve tamén despois de lesión e despois Non hai onde rascar. quer dizer, Ramón Vila, vale, sí, pero van con un bloque moi nacional que o mellor sí que pode ir crecendo ao longo do ano, pero que me costa traballo velos co teito que tiñan o ano pasado con xogadores
con tan boas individualidades, non? Xogando a tantos puntos. Eu creo que ou empezan a baixar o cu e xogar un pouco máis defensivo, ou me costa traballo ver a Tizona indo hacia arriba. Pero o entrenador é diferente, non? Sí, Cambiaron. pero da igual, se xogas os mesmos puntos, quero dicir, mismo formato. Xa, é que a xente gusta xogar a baloncesto agora así a moitos puntos. A min que gustame son- se ganas. Claro, pero eu son máis de defensa. A nós non nos ven mal, que os equipos que xogan así, que concedan moito, No, sí, no. en A teoría- nos en ataque vai nos ben, e logo porque nos subimos un pouco máis en defensa. Hombre, e a Pero ten cuidado, os equipos de EPI tardan en funcionar. Sí, bueno. Bueno, e a priori por individualidades deberíamos contra equipos así, se xogan a non defender a priori, deberías tamén tú ter unha pequena vantaxe, pero bueno, Eu diría que os equipos de EPI tardan en funcionar non, tardan en ser invencibles, pero funcionan rápido, pero tardan en ser invencibles. funcionan aceptablemente relativamente rápido. O sea, non os botan do traballo así Claro. rápidamente, van a ralentí e de repente ascenden, Exacto. dirías. Exacto. Bueno, Directo, aparte, en a segunda temporada. hai que mencionar tamén o que dicías tú, eses máis de 250 obradoiristas que se desplazaron hasta Oviedo. A ver, é un desplazamento clave. Hai que ir sempre. Sí, O sea, eu non quero ascender porque quero volver a Oviedo, tío. Podemos ascender con eles. Claro. Que les ganen copas, no. No. Que les queden novenos, No, que eles queden primeiros e nos logo xogamos. Vamos ter moitísima máis marxe. creo que les quedar primeiros está empezando a Bueno, xa. complicarse, Por eso teremos que quedar outro ano máis en primeira FEP. Vale, venga. Pues, Home, estivo guai o desplazamento, o pabellón. Nada, a ver, todo moi ben. Pero a min chámame a atención que nun ambiente de dramatismo tal do obradoirismo se sigan desplazando 250 tipos a Oviedo. Pero, a ver, vamos a ver. Somos Rosmons e punto. Sí, pero eu creo que o reflexo da xente que, quero dicir, que hai un porcentaxe de xente que sí que ten ese tipo de pensamento, digamos, no foro, en Twitter, pero que non é o reflexo de o que pensa a maioría da xente. Dá má sensación. Porque a maioría da xente vai ao partido e logo olvídase ato sábado que ven. Bueno, escoítanos a nos. Pero non anda pendente de poñer... Non somos tan famosos, Bueno, O sí. a xente aplaudeunos, Bochornos, cortar xente. ¿No? Salimos da roda de prensa e aplaudiunos. Pero igual pensaron que éramos parte do equipo. Eu creo que sí, porque como íbamos con sudadeira. Claro, íbamos co Suadoiro e aí había alguén que dixo, ostras, Hai que aplaudir. canteiráns. E logo viron que No, non subíamos bueno, a verdad. no. De canteiráns pouco, Dirían Somos veteranos. No, os asistentes de Rubén Vieira da preparación física. Xusto. Por eso van tan mal os chicos. Levando balóns medicinais e a xente aplaudíndonos. Seríamos eses. Moi ben. Bueno, e para vos quen foi o xogador máis eléctrico? Para min Galán. Para min, don Alejandro Galán Parera. Para min, José. Eu creo que cambiou o partido. Gracias aos seus gritos. Sí, sabe, cando nos dixo unha vez o de, chicos, o bajamos al barro ou non o sacamos, con referencia a temos que animar máis, enarbolou os cánticos anti-Paula Lema, convenceu o público de que ese era o camiño, porque todo o Oviedo de repente empezou a criticar a arbitraxe, probablemente non polo mesmo que José, pero pa diante, e iso veunos moi ben a nós, porque a Paula Lema non lle gusta que lle estén pitando, entonces empezou a pitar técnica, e aí pescar en el río revuelto. Así que entre José e Alejandro Galán, xogadores máis eléctricos. José. Sí, entre os dous repartíronse. Bien. Demo hostia, agora dos. ¿Qué? Non fixen a intro da sección. Está a punto de romper as tazas chocando. No, esta non se rompe, é boa. Xa dixemos que esta era boa, tío. É de latón. Latón. Boa, mólame moito, Digo que José demo unha hostia no partido. Sí, é certo, logo, por suerte, un gif. Aí va. A ver, entre iso... Mira, aquí teño A ver, É a marea que quería facer Mike todo o rato. vouche ensinar... o moratón este. Que maratón? Que maratón? Que non Ah, ima. mollo. Simón. Bo, Non a vedes? ensino a cámara. Non sei, a Sí, ver. acércate aí para que Pero vos a vedes, non? Sí, é certo, sí. Agora vexo. Ahora sí. Sí. Ah, Say no to violencia doméstica. o sea, todo decides que todo é mentira, tío. Que era unha cousa era flopping, que outra non sei que. Tú viches que xusto enfrente nosa Paula Lema pitou unha técnica e fixo así. Era ti, Vamos che facer así, non era Lobaco, Venga, sigan. Mira que hostia. Bueno, Chumbo. Chumbo. Canción. Sí, aplicación e canción.
Aplicación. sí. Aplicamos. É que por aquí, por ali, hai un novo logo. No vídeo. Que? Sí, flipas, Ahora non nos enteramos nin de imaxes. Nada. Non aprobo desto. No, bro. Don't approve. Non acredito. De pronto non acredito. Marcho ahora mismo, Non A pode ver, ser. veña. véndenos ben esta situación. No, é guai, tío. Ti sabes cando... Vendo, xa, vale. A min cando me contaron... Ti sabes que en Santiago... Non só en Santiago, pero en Santiago pasan cousas moi chulas en un montón de sitios durante a semana. Habitualmente. Sí. E a veces hai concertos. Non só concertos, pero outras cousas tamén. Sí. E non te enteras. Ou estás en Instagram e sigues como a ese bar ou tal, ou é bastante complicado enterarse. Non somos. Enterámonos de todo. Non si. Non te creas, Non sigo a todos os bares, ni a todos os recintos, e hai moitas cousas que incluso ni me interesan. Entón, no... Claro, pero bueno, pero que se estás nese mood de querer enterarte, que mola. Vale. Hai unha aplicación nova aí chula, chamase FOMO. FOMO. Como é a aplicación? FOMO, o nome... FOMO, como decían los Ramones. Eu diría... Hey ho, let's go. Que FOMO. FOMO. Molaría, que acabase aí en W, non ten moito sentido, pero... No. A ver, Pronunciación en inglés sería FOMO. Pareceme inconsistente. Bueno, contanos un pouco, pero pareceme inconsistente isto, Nos criticamos moito aquí o FOMO. O FOMO, pero primeiro están os partidos da obra metidos como eventos, entón xa os podes guardar. E non te olvidas, E así José non me está tocando os collóns con mete os partidos no calendario. Claro, porque yo vai resultar... Pero aplicación... José, non o sabía, Aplicación de onde é? É unha aplicación que podes descargar no móvil. Sí, pero refírome, é rollo a nivel nacional, É só de Santiago. autonómico, Santiago. A ver, de momento está empezando. Pero é Santiago. E ten moitas cousas de Santiago. Pero sí. é que galega ou así. É galega. Vale. Está feita aquí en Santiago. Vale, eso. É comercio local, joder. Vale. No? Entón, bueno, eu creo que a medida que vaya crecendo, por eso tamén, se alguén ten un evento que poñer, tamén se pode poñer. É as dúas cousas. E podes utilizar do revés? Como do revés? Para publicar cousas. No, en vez de por FOMO, para ver todo e querer ir a todo, para ter Romo, como dice Cillian Murphy, protagonista de Peaky Blinders, que dice, teño Romo, que é relief of missing out, de alivio de perderme cousas, e decir, buf, mira cantas cousas, no voy, e decir, uf, menos mal. De feito, sí, porque como funciona como unha especie de Tinder. Perdón. Sí. O sea, ti lle das me gusta, me gusta ou non me gusta, podes decirlle non me gusta a todo. Entón xa non Poñen che os aparece. partidos do Leima. Poderíamos que os poñan, entón xa con máis gusto. É a cara de Paula Lema. Non me gusta. Bueno, imaginaste ter Tinder que te salga Paula Lema. Supermatch. No, cancelar. Como non? Supermatch e despois faz así. Ultramatch. Técnica. Quedas nunha cafetería e se como entra pola porta, técnica. E te vas. Anti, e te vas. Bueno, rematada isto. Canción. Vou poñer unha que me está gustando moito. Vale. Últimamente, que vimos no Paredes. No Paredes de Couro. Cortar. Que igual hai moita xente que coñece a Lola Young pola de Messi. Vino Messi. Tú eres máis de Cristiano. De ningún... En Paredes sí. En Paredes sí, sempre. Claro, tú... Había caretas de Cristiano. De feito, Epi e Cristiano son o mesmo. Ah, sí? Joder, a xente fai caretas deles. É certo. Pois está sacando novos temas. Esta canción mólame moito. Dura 2 minutos 20, unha cousa así. Vale. Escoítase moi ben. Ten un estribillo moi chulo. Chámase Dealer. Wow. Vai en honor ao noso amigo Dealer. Así que nada. Por Junio. Dealer. De Lola Young. All
buen ceste, por Sí, sí, muy bien, Lola. Y hay que decir que en directo y en exclusiva, en Pecho 3, acaba de saltarme en Twitter mientras miraba cousas, Ajá. un tuit de un tío cuxa biografía é Do the right thing, Obradoiro até morrer. Arroba Vale. Fernolla 10, para E aqueles que non o sigan todavía. non pon nada por aí de Iván Ferreiro, ou si? Cortar. Cortar Iván Ferreiro. No. Pon unha cosa que pon unha foto Te amo Dublín con un grifo de moitas cervexas donde no centro está Estrella Galicia. Nada, espectacular. Perfecto. Voy a dar un favorito para que se emocione y de mañana nos mencione. Si, é que pense que vai vir aquí tamén. Sí, nada, cortar Fernando. Unha vez di que lle gustan os piratas. Bueno. Bueno, sí, nada que decir. Deixade o chaval. No, chaval. cortar. Voy a ver un podcast. Eu estou... Voy a ver un podcast secundario. Fernolla, eu estou contigo. Buah. O teu podcast musical versus o teu podcast musical, Podemos facer un 2 versus 2 de ver quen escoita música máis odiosa, Sí. Porque todo o mundo que escoita a nosa sección musical a odia. Sí, é certo, todo o mundo a pasa. Sempre quere chegar ao rajadoiro. Todo o mundo non, Solo un 20%. ¡Su! Chegamos ao... Bueno, sí. Raja, Creo que é moi fácil, non? sí. Paula Lema. Paula Lema Parga. Parga. Paula Lema Parega. Parga. Eu sí. Eu Paula Lema Parera para Rajadoiro, por favor. Ou podemos añadir a R. Cosials. É que me deu un pouquinho de rabia durante o partido, Do partido, de Cosias. E despois do partido do Chalo de Rabia? No, non podo entrar a valorar. Eu só valoro no campo. Vale. Pero esos movimentos que tiña así como mover aí un montizo, un braceo tal, como cousas como moi de pivot de nenos, non sei. Non che convence. Paula No. Lema. Paula. Pois podemos facer votación P.Lema, Paula L. Esto con quen fora? Con Sadiel oficial. Como Don. canto votades de menos a Sadiel. Buah, Don Sadiel, Eh? E se ahora Sadiel fichara por Lema? Buah, En vez de Radonsic. fichar. Cortar Radonsic, fichar Sadiel. E non fixemos tamén con Alonso. Con Sito, Estupicito, Bueno, nada, pero esos son persoas distintas, Sí, non sí, son sí. alter egos. O sea, realmente Sito ten un trastorno de personalidade múltiple. Sí. Bueno, pues nada, xa veremos que parte de P.Lema, Paula.L. A miña taza... Tes diante, cabrón. Hostias. Mi man, non Tiene sei, un punto muerto de visión, estaba vendo isto. non se lle pode deixar só, Bueno, Simón, fixeches algo de traballo ou impediuche a resaca do domingo traballar en sección Foro CB? A verdad, non me acordara hasta ahora, verdad? Acabo de acordarme ahora de eso. Da resaca ou da sección? Da sección, tío. Se me dixeras eso mediodía, igual me dá tempo a facer algo no curro, Pero non cho Igual, sabes o que tes que facer? A ver, contigo non funciona moito, pero un recordatorio, así despois do partido, sabes, que che quede aí Foro ACB. Crees que FOMO? FOMO. Se pode hacer un resumo de eso sin que tú teñas que No traballar. recuerdo de mirar Foro ACB. Podes te poner un evento, sí. Que además me fai moita gracia, porque Simón ten o acceso directo do foro no móvil, como se fora unha aplicación, que eu non o teño. Sí, mira. E José tamén. Aquí, mira. Estás desquiciado. Así. Increíble, Pero é unha aplicación. É un... Acceso directo. Acceso dentro a link. Non Se sabía te leva, o sea, realmente como se fora casi unha aplicación. Bueno, pues nada, obviamos hoxe Foro CB, porque aparte, castigo, porque outro día houve 13 ou 14 páxinas de versus lectura. esto, e este só é 6 ou 7. Vale. Insuficiente para min e moi negativista. Aparte xa, no, premio para Río Tobra, que xa o dixo antes Veña, Chaves, así que perfecto. dentro. Gañar. Bien, e ahora hai que dicir que o rumor de Spite parece que colle máis forza. Spade. Mika Spite. Mika Spite. Spade. Spite. Mika. Mika. Gústame máis Vale, Mika. chamámoslle Mika. Mika. Ao parecer hai unhas declaracións, non? De... Oxe, de Torgarán.
pero non as poidemos escoitar. claro, bueno, non as quixeches escoitar por poder, sí, non as prohibían, pero non se subiron a YouTube. Ah, vale. No, a ver, o tema é que parece ser que sí que xa se está falando desde o ambiente de Granada de unha cesión. O sea, non se queren desprender do xogador, o cal. De Mica. Sí, o cal pode incluso favorecer a saída, non? Porque non ter que pagar un traspaso ou unha compensación e o mellor incluso negociar desde o punto de vista de mira, o salario que lle podes tú o mellor dar en ACB non é o que eu lle quero pagar en tal, pagamos unha parte e o mellor con eso sí que se che presenta como unha real oportunidade de mercado. Seguiremos informando, ¿no? Creo que pouco máis que decir, tampouco estuvo convocado esta semana e polo que se leu hai máis equipos Primeira FEB interesados. Ah, sí. O Leima. No. Ah. No, Igual salvo que este é Pacheco non se Menorca. recu- No, xa fichou. Buah, este a Menorca fichou a Tad McFadden para suplir a... Para meternos 30 puntos no... Tad McFadden, Canto Cuidado. tempo. A ver, Non sabía nin que seguía activo. Cantos anos ten? 50? debe ter 38 ou 39, eu creo. Está maior, xa. Sí, hombre, foise este verán, creo que se foi a, non sei, a México, algunha destas, a ganar pasta, basicamente. Xa. Tadeusz McFadden, perdón, do 87, 38 anos, cumplidos. Estamos aí xa, Pasaporte xorxano, e hai que dicir que o equipo de Menorca queda graciosísimo, porque isto é para suplir a lesión de Polfi. Que pena. Vai nos joder o rajadoiro do... Sí, bueno, podemos rajar da igual volta. del. Nah, ponme triste. Pero para suplir a Paul Figueras non se te ocurre traer a un tío máis pelón, o sea, o único base que daba un pouco de control e de sentido ao ataque de Menorca, ahora non, ahora é 8 balóns para... Pero además fichas un tío que non é base. Porque É un 2, o sea, este sí que é un combo para min, combo, para min sí. é un combo de manual. Pero Lobo. McFadden, Lobo, Littleson Lidlson. e Con vou citar aquí a José, nada, a jugar con 4 balones. No, dixo 8. 8 balóns. Un por cada man. Sí, porque son tíos con moita habilidade que poden estar facendo de Pues nada, que este xirando. xogarán a Nada, 200 joder, para puntos. máis faden, son un cintófobo. Un que? Cintófobo. Sintófobo. Cintófobo. Ah, pero non lle dixestes nada a Hermanson. Bueno, pensei, no. E zurdo, xa o dixen no anterior episodio. Dixen ya Kunkel. Sí, pero ahora está moi ben, con que está donde queremos que esté. Sí, a verdade é que sí, está con uns Que siga porcentaxes increíbles. Sí, este xogo Bien, contra nos. última pregunta que nos fixeron hoxe, que me fixo moita gracia. Pode Pecho 3 retransmitir, por favor, os partidos de la Liga Plus do Obra e librarnos desto? Os de fora, nos ofrecémonos. Eu non teria problemas, podemos facelo. Temos micros. Micros. Creo que sí. Temos pagada a Liga Plus, vamos con un pouco de Creo que delay. hicieron unha bromita aí conmigo tamén que non contaches, Conta a ti. Xa que non prepares a sección foro CB, non preparei a miña. Paso. Cortaches xa a Liga Plus. No. Ainda non. Quédache unha semana e non vamos gravar a semana que ven. É que non sei como se fai, tío. Intentei varias veces. Cancelar a suscripción. No, xa, pero non encontro, tío. Non me dá opción. Te lo que facer Sí, dende bon. o ordenador. Seguro que puxeches unha cosa que é suscripción vitalicia. Non Pero podes. a mí sí que me dá. Ahora miramos. Pode ser que sexa no ordenador, porque no móvil non me deixa, tío. Nin na web. Na web. Wop. Como web. Romo. Podemos facelo. A ver. A mí non me importaría probarlo. Aquí vou a ser moi claro. Somos horribles. Un, somos horribles retransmitindo. Dous, Non o sabemos, pero poderíamos serlo. non se vai ver o partido. O sea, a xente non vamos poder retransmitir No, o no, partido. no. Eu non estou falando de que nós radiemos o partido. Eu estou falando de que a Liga Plus se poña en contacto con nós. Ah, Bueno, no, venga, hombre, claro, Eu, que sí. eu creo que o que estaban preguntando, Sí, ¿no? sí, a pregunta claro, para min, claro. claramente Eu estaba esa. facendo De feito un- dicía algo rollo, ahora que sois prensa. Claro, Unha proposición ahora que máis estás realista. acreditado, quero dicir, realista, porque a mí a sensación que me dá con a Liga Plus é que non teñen comentaristas e van buscando xente dese sitio, porque se te fixas hai retransmisións super parciais. Igual hai que ofrecerse. Igual hai que ofrecerse. Quanto pagan? Claro, no, pero porque é un fano cos partidos de casa e a noso que nos interesa cos de fora. Claro, eu non quero retransmitir os de casa que estou no campo. Bueno, vamos a falar ao soporte técnico da Liga Plus. Tamén che a ver digo, que pasa. a mí non me parece, o sea, eu quero ver o partido, quero disfrutar do partido. Pero eu creo que se estás tres é moito máis fácil que pues, entre que un solta unha pequena chapa, algún pequeno dato tontorrón e tal e... Bueno,
Non sei, estaría interesante. Estamos abertos a escoitar ofertas. La Liga Plus. Outro patrocinador, la Liga Plus, sería super meme. Sí, a verdade que sí. E super coherente, cero hipócrita, vamos a Cero parte. hipócrita, nada. Aquí nunca fomos. Bueno, fumus. Humus. Vimos outro día humus para cenar. Con vegetales. É certo. Disecados. Buah, que vence. Buf. E esa Acecina, cecina? Chancina? Chancina. Ah, espectacular, 10 de 10, O que máis me dá é que tiver unha persona unha hora cortando manualmente todo. O único camareiro do local. Pobre, Criando animal, Sí. matando e despois cortando. Poñendo la vela puerca. Pero, po sitio, O sea, Está guai. Sí. Mítico sitio de Flor que atopamos o ano pasado e repites. sí. Está igual. Estaba Valeiro cando chegamos. E cheo cando nos fomos. Certo. Todo divertido. Tiñan este Artois de caña. E que máis vas a pedir? Non era caro. No, No. bastante razoable, verdad, todo. Todo moi ben. Bueno, e hoxe para pechar, disco ou banda emerxente? Bueno, descoñecida. Toca disco, non? Toca disco, veña. Simón? Recomendar disco. Sí, recomendar disco, cortar disco. Um, Ou David, si tes. Sí. Un que acaba de salir fai pouco. E 3 cancións, Non vale que me digas outra vez esta tontería de saíron 3 cancións, escuchar disco. Iba a Insertar decir- disco genérico. Bueno, pero pode ser un disco calquera. Sí, claro, non ten que ser un disco. Vale, pois O sea, como recomendei unha neste podcast poucas cancións de mulleres poñemos. Está mal iso, Vou poñer o Ceremonials de Florence Plus the Machine. Vale. 2011, vale? Entrechete moi xustiño para escoitalo. Estamos pero aí, bueno. estamos aí. A ver, ten cancións como Que 3 nos recomendarías? Shake It Out, Temardo, Infravalorado. infravalorada. Sí, no. Only If for a Night, tamén me gusta. Temazo. Hai unha versión en MTV en directo que é brutal desa canción. Se non a coñeces, recomendada. E logo aquí hai un remix de Calvin Harris, podo obvio. Sí, O de- Spectrum, Say My Name. Say my name, say my name. Guapísima esa canción tamén. Moi ben. Así on the fly, Cuidado, rapidísimo. Inclusivo. A ver, Florence Plus the Machine o Florencia y el maquinómetro. Son máis de plus, pero bueno. Florence Plus the Machine. A min flipame, é un grupo que me moi flipa. E ela é moi graciosa porque sale descalza a todos os concertos. Xa chova, neve, faga 40 grados, Bueno. e toca a arpa que flipas. Moi razoable. Nada, fichar. Simón? Tío, non pode ser, O sea, capacidade de A ver. concentración 100. Cero. vou poñer o que viñas escutando ahora no coche. O disco novo de The Rapans. Sí, exacto. Sí, O de señora. Sexy Célebras. No, unidade de desplazamiento dos planetas. Bueno, e as 3 cancións? Só escoitei dúas. A ver, unha é a máis coñecida que teñen eles, a máis escoitada, que é a de Un Buen Día. Buen tema. É mitiquísima. Rogo, vas a verme por a tele, mola bastante. E Flotando sobre los cosmos un huevo. Que... Bueno, escoitade. Estaba volvendo de Oviedo, falábamos de que a min non me acaban de entrar os planetas. E mira que... Xusto, a que puxeches antes, tío, é a das que máis me gustan. Porque é máis popera así, mítica que gusta a todo o mundo. Por eso me gusta. Entón non che gusta... Non me gustan os planetas. A ver, razonable. En plan, Hai que escoitarlo. Sinto. Hai que escoitarlo con ganas, Claro, por eso, o que non teño son ganas de Hai que escoitalos. poñer os cascos e un poquito de cariño e están guais. eu estou nese punto. Bueno, a próxima vez que non chova e suba o Pedroso, poño os planetas. Eu que estou un pouco nese punto de non quero escoitalos eu con ganas. Quero que me entre algo, Sabes o que Claro, pasa? pero a estas alturas un grupo que xa non fai nada é complicado. Sí, pero tocan directo. Tens de poñerlle ganas. Sabes o que pasa? Fundan a 2 concertos e non me gustaron. No, en directo no. Entonces cortar. Claro, é que vas a 2 concertos dicindo, buah, los Pero hai planetas. grupos, tío, que valen porque valen. E creo que para escoitar en casa están moi guais. Como era a merda esta que vimos no Paredes? Que eran españolas. Fat Dog. No. Heinz. Heinz, Huns. De Heinz. Pero porque son tontas, ademais. Non sei. O sea, é a última vez que por ser do país vou a velas, que xa as tiña vistas xa 4 ou 5 veces. Cortar.
Nah, fatal. cortar chaves porque nos fixeches ir. Que foi, pero que querías No. ir No, ti? eu quería ir, Pero Os cortarvos os dous. pero estábamos No, no, ao lado eu das, non- das caipis. Eu non me arrepinto de ter ido, a verdad, a mí. E mira, logo, sabes, nunca sabes o que pasa porque tamén fomos a Lalón, coñecendo menos a Lalón. Sí. Alón. Pero a priori sonaba mellor. Este van repetimos. Claro, pero mira, la LOM ten unha cosa moi boa. Que non É cantan. moi difícil que canten mal. Sí, que é algo que lle pasa a moitos grupos en directo. Realmente que pode soar mal, pero pode soar ben e que a voz soe mal. E iso a LOM non lle pasa. O sea No. que No, un pouco perfecto. risky move. E vou ir eu con un disco que yo recomendo a todo o mundo que lle encante pues, tres cousas. Conducir, sobre todo por paraxes naturais, as drogas psicotrópicas, ou estar tirado en cama mirando o teito e que pasen as horas. Creo que para calquera dos tres contextos, a priori este disco é perfecto. Que é dunha banda que veñen a Madrid e Barcelona o ano que ven, Rufus do Sol. Rufus do Sol, O disco Bloom. Dentro do disco, obviamente hai que... Bloom está ben, but Inner Bloom é probablemente das millores cancións de música electrónica chill que existen. Ahora hai un boom demasiado grande con Inner Bloom, pero é un temazo. Sí, ahora está de moda para mí. Está demasiado de moda porque están remixeando todo por o todos mundo. lados, ¿no? Sí. Que pereza. E despois, en cancións un pouco menos coñecidas, vou dicir Like an Animal, que me parece un temón, e You Were Right, que eso claramente tamén unha epifanía a Epifanio. Bueno, Vamos a despedir o podcast. e agora sí, podemos despedirnos. Gústame que xa me saliu naturalmente podcast, Podcast. David, temos que notificarche, perdón, que quedas expulsado de Pecho 3. Ala, a tomar por culo. Porque nos dixeron que nos iban a asasinar se estábamos sin gravar unha semana e pola tua culpa vamos a estar sin gravar, polo cual cortar. Que nos dixo iso? Fuentes secretas del ministerio sabes o que pasa? de magia, Que Muggles. este ano a xente está moi mal acostumbrada porque estamos grabando todas as semanas, cousa que o ano pasado non pasou nin de coña. No, pero claro, ahora tes patrocinadores. Cortar, David. Pois cortar patrocinadores. Non podemos. Tú non conocerás a alguén que saiba montar un podcast? Estaría ben, Bueno, nada, vémonos en SAR o sábado, todos menos David. Vaya. E volveremos a... Bueno, tenemos que lernos. Intentaremos estar un pelín máis activos en Twitter, no foro e todo Xa isto. vos recordaré cando falledes vos. No. No, cortar. Sí. Non tanto tempo. A ver, o ano pasado non fuchedes o partido de estudiantes. No, pero o que criticamos non é que faltes o partido, é que faltes o podcast. Bueno, xa. Claro, a nos que faltes o partido... Necesito descansar tamén, que isto é moitísimo traballo. Que tipo? Entón, en 2 semanas largas, 3, volvemos a escoitarnos aquí. En tres. ¿no? En En 3 tres. semanas. Venga, pues en 3 semanas volve Pecho... Oh, vaya, que casualidade, Beijinhos. Triunvarato. Beijinhos. Beijinhos para todos. Ovrevo, Busaca, Paula Lema, Debrequer.